E a salida apartamos. Bueno, pois o ano foi no 2018, de reciente creación. Supoño que xa estaréis en situación do que é unha palloza, do que é o coste de mantenimento do teito, que nós non podemos asumir. As pallozas son privadas, pero nos están declaradas como ben de interés cultural, polo que se teñen un patrimonio non che deixa actuar como se foran túas. O costo de mantelas tal e como son é moi elevado, nós non nos podemos facer cargo, entonces estamos dependendo da administración. Este ano 2010 viñeronnos axudando anualmente e a partir de aí houve un parón por circunstancias que desconocemos. Hasta fai 5 anos, no 2014 creo que foi, deronnos outra pequena axuda, pero un remendo, como dicimos non sei aquí. O fin desta asociación é presionar, sempre nos dixeron, é que vos tedes que facer algo, vamos pedir á administración que nos axuden e dicen, é que os veciños teñen que se implicar, xemos, vamos implicar. E intentamos recuperar pois, como se facía tradicionalmente. Sigue sendo moi caro, funcionamos con subvencións, pero bueno, que non chegan. Antes a xente vivía aquí, traballaba aquí, era o día a día sembrar o centeo, mallar e todos os labores. Hoxe en día eu vivo en Lugo, Isolina tamén, Amelia ten as súas cousas, Lola traballa, bueno, cada un estamos nun lado, é moi difícil. A asociación era aberta, fixémoslas, pois os que estivemos, nos pareceu unha idea boa. O resto da xente tamén, a maioría, xente maior, que os fillos non están e tamén é máis complicado. 16 pallozas son. Temos unha que foi vendida polos propietarios da Xunta de Galicia. O resto son todas privadas. En bon estado, ninguna. Hai as que están mellor e as que están peor. De feito, hai unha que está moi mal. O problema desta é que necesitan un mantenimiento anual. No momento en que un ano se deixa de facer, é todo para atrás. Todo se volve moi complicado. 3.000 euros un mantenimento anual. Estou contando que estea ben, o sea, partindo dunha palloza que estea en bon estado, que só necesite ese mantenimento anual. Realmente, para unha persona sí que é un coste moi elevado, para a administración non. Mais a importancia que teñen estas edificacións, que non hai en ningún lado. Hai na montaña de Lugo e en Galicia non hai máis. Entonces, eu considero, bueno, vos vedes o que hai, o sea, é algo que non... é que vai caer, o sea, se non se vai a destruir é irreversible. É un reclamo turístico moi importante. Eu diría que, bueno, no concello hai distintos puntos característicos, pero, bueno, é un dos máis importantes do concello. Ora menos, cada vez menos, que é o problema, cada vez vamos a menos, pero hai xente que vive deso, que gracias ás pallozas no conxunto, no? O que é a aldea, o que é a vegetación, que, bueno, pero que vive deso. Pois é unha fonte de ingresos. Xa vivimos poucos, e esos poucos que hai temos que manter o que temos, senón... Nos agora, por exemplo, poñerche un exemplo, a asociación, somos xente que estamos moi vinculados aquí, pero hai xente do pueblo que ten unha palloza, pero que non é ao mellor de 5 ou de 6, entón xa é o típico das herencias, é xa moito máis complicado, o mantenimiento e todo. Ou xente que, pois, xente maior, que non pode tampouco, como todo, o sea, moi difícil. Pois aquí a última que se deshabitou foi no 90, non sei fijo ano, pero 90 largo, que o último veciño que viviu como vivienda principal na palloza. Por iso se conservan tan ben, cara abaixo, máis cara aos pueblos máis da ribeira, foronse abandonando moito antes, entón a xente tirounas, bueno, fixo as casas, por iso non hai, que tamén había. Primeiro tamén hai que mellorar as carreteras, porque senón a xente non ven. Pero sí, é un reclamo moi importante, moi importante, lógico, claro. Volvemos á mesma, é único, e a xente, xa para o pueblo e para todo o ayuntamiento. Que a xente ven aquí a Piornedo e de paso vai a Campa da Braña, ou vai a San Román, ou vai ao Castro de Santa María, ou ao Castillo de Doiras, ou por todo o ayuntamiento. É todo en conxunto.